Gracias, encantado de estar aquí en Ribeira. Encantado y para falar precisamente, afondando lo que decía Juan, porque yo sí que creo que a pesar de toda a complicidad, que es verdad que nos tolean a cabeza en los medios de comunicación, que si consello, que si tal, que si otro, que se nos escapa, pero que sí que nos afecta, nos gusta o no. Nos gusta o no, nos va a afectar. Es decir, no sé qué podemos decir. Que pasamos do tema, pero nos acabará repercutindo na nosa vida diaria, como decía Juan, en moitas cousas. Eu viña ahora, viñamos Santolín e eu, de Santiago no coche, e viña pola nova autovía do Barbanza. É dicir, que diferencia, eu facía uns meses que non viña aquí, desde a última vez que vin aquí, pois no camiño, non? É dicir, unha infraestructura tan importante para esta comarca, tan importante para todos vós, os cidadanos, o tecido empresarial que hai aquí, pas conserveiras, pa pesca, pa desarrollo, pa acercarvos a todo Galicia, pa acercarvos a España, e iso é unha obra cofinanciada. É dicir, é a prova máis palpable de que os asuntos europeos nos acaban repercutindo, e mira de que forma, non? E eu me plantexaba se iso vai a pesar ahora, dentro de 15 días, cando nese xusto momento que teñamos que meter a papeleta na urna, a cada un dos cidadanos desta comarca, de Ribeira, de toda Galicia, se iso vai a pesar máis a autovía, e falo da autovía como signo máis visible, ou a campaña de desprestixio que, sin dúda ninguna, nestes 15 días imos a sufrir por parte do Partido Popular. É dicir, as falsidades que utilizaron na campaña pasada, nas autonómicas, non vos quepa ninguna dúda que as van a incrementar nestas eleccións. Eles non vos van a falar seguramente de Europa, vos van a falar de outras cousas. E eu que me plantexo é si como cidadanos, eso nos vai a pesar máis que a esa autovía pola que moitos de vos ides a discurrir todos os días. Porque agora que xa non hai sillas, as sillas que costaban un montón xa non costaron tanto, agora pois que por cumplir un capricho electoral, a pesar de ter non sei cantos coches aparcados ali en Montepío, pois agora porque el dixo que tiña que cambiar de marca, temos que os galegos comprar outros coches para que ele cumpla o seu capricho electoral. Ahora que eso, é dicir, que neste mes que levamos dous meses, ese pico de goberno, que foi horrible, é dicir, donde este presidente, pois, se vos dades conta, aquilo que decía na campaña de empezamos, é dicir, non empezou a nada ainda, o único que fixo foi pois decir que iba a quitar o Hospital de Vigo, que iba a aplazar a Cidade da Cultura, que iba a quitar o Hospital de Pontevedra, que xa non se iba a facer non sei que obra, que non fiz, bueno, sí, creo que lle dixo aos da Coruña que agora iba a lle poñer a L de La Coruña, foi o único avance que parece que ten en cabeza facer, non? E o Partido Popular, sin dúda, o tema que vai falar é da crisis. E nós non temos problema ningún en falar de crisis. Pero de verdad, non a crisis como desgaste hacia o goberno central, senón a crisis, nos estamos dispostos e queremos falar da crisis. De cal é a causa desa crisis? De onde está originada esa crisis? De cales son as solucións que o Partido Popular propón para solucionar esa crisis? Porque falar de crisis, por falar de crisis, simplemente, é dicir, non nos di nada novo. É unha crisis que todos estamos sufrindo, moito máis nos cos do Partido Popular, moito máis nos a xente, os traballadores, os xubilados, a xente que necesita das prestacións cos do Partido Popular, a estamos sufrindo, non fai falta que non lo diga. O que temos que pedirlle é que nos digan e que aclaren cales son as súas medidas para solucionarlo, e deso vos digo que non van a falar absolutamente nada, nada, nada. Os traballadores está claro que non crearon esa crisis económica, nin os estudiantes, nin os pensionistas, pero non vos quepa ninguna dúda que se o PP estuvera no goberno de España, eses serían os que pagarían a crisis. Na doble vertiente, como ciudadanos, que a estamos pagando todos, e sin dúda tamén como traballadores. Había aí un vídeo que estábamos vendo a entrada donde, gracias a un deputado, a un parlamentario europeo socialista, pois se frenou esa famosa regulación que estaba plantexada, e non vos creades tampouco que está o tema superado, se non poñemos os mecanismos que fan falta para frenar esas políticas neoliberais da dereita. É dicir, se conseguiu frear a directiva das 65 horas semanais.
Eso estaba encima da mesa e, gracias a un parlamentario socialista, se logrou votar abaixo. Rajoy está encantado coa crisis, está coa filosofía de canto máis crisis, mellor lle vai ir a él, pero non plantexa absolutamente nada para solucionarla. O vimos ahora no debate do Estado da Nación, onde, a pesar de que o presidente en varias ocasións lle dixo, bueno, pero que quere usted facer, cal é a súa proposta, que quere facer usted co mercado laboral, que quere reformar, que medidas ten, pois, lóxicamente, non foi capaz de decilas. É unha cousa que soe pasar. A dereita non pode decir o que pensa. Nos vimos aquí e decimos claramente, o Partido Socialista di claramente que é o que pensamos e que é o que queremos facer. O presidente do goberno di que non quere reformar o contrato laboral, di que non quere que os traballadores vexan mermados por culpa dunha crisis, que non son culpables os seus dereitos. A dereita, a pesar de non pensar eso, non o pode decir, non se atreve a decirlo. E engaña, e con engaños, pois, de alguna maneira, con noso medo, pois xoga de tal forma que teñamos esas dúdas. Por eso creo que o día da votación temos que ter moi claro que queremos elixir. Como ben decía Juan, pois entre, despois daquele de 23 anos formando parte de Europa, gracias a un socialista, con Felipe González, que xa daquelas, non nos olvidemos, o Partido Popular, é dicir, non vamos a descubrir nada novo, nin podemos pensar que o Partido Popular nos vai a querer falar de Europa, nos vai a porque nunca foron, é dicir, xa desde o primeiro inicio se opuxeron eso, cando entramos, se opuxeron en temas como, por exemplo, cando os fondos sin ir máis lexos, o señor Aznar, cando rompe de alguna maneira, que foi un dos grandes iconos, pois, a alianza europea por poñer os pés encima da mesa co señor Bush, é dicir, nunca na vida creeron en Europa e non van a creer agora, iso é obvio, non? Poderíamos citar, pois, se a maneira, claro, que se teñen de creer en Europa é, por exemplo, o caso que temos tamén da actualidade, que é o delegado do goberno, o superdelegado de Ourense, Roxelio, que este señor que firmou, pois, unhas obras tamén procedentes de Europa que están sin facer, ou o caso do consellero de Medio Ambiente, que tamén certificou outras obras que tampouco están feitas. É dicir, non lle podemos permitir que este xente, porque perdemos credibilidade en Europa. E en Europa nestes anos se vai a falar de cousas, como vos decía antes, que sin dúda vos gusten ou nos gusten, máis ou menos nos van a afectar. Se vai falar de supervisión das institucións financeiras, agora que xa se demostrou que os bancos por sí solos e o mercado, pois, se estamos en máis deles, non funcionan tan ben. Se vai falar de salarios, se vai falar de salarios dos traballadores, se vai falar dos salarios dos executivos, de financiamento comunitario, de medidas contra o cambio climático. Claro que decirle a Rajoy do cambio climático, cando ele dice que o cambio climático é unha milonga, pois, non ten moito sentido. Se vai falar das protección dos cidadáns, se vai falar dos dereitos da asistencia sanitaria, de emprego, das telecomunicacións, de internet, da inmigración, da loita contra o terrorismo, da política agraria comunitaria, é dicir, de moitísimas cousas. E aí é importante que o Partido Socialista, a nivel europeo, e sobre todo o Partido Socialista, e xente como Antolín, que despois vos falará, pois este presente se queremos que se fale deso dunha maneira que sexa útil pros cidadáns. Se trata simplemente de optar ou pola esperanza ou pola resignación, pola solidariedade ou pola codicia, por axudar os que sufren a crisis e non os que provocan. É dicir, porque o Partido Popular a súa receta é, bueno, pois volvamos a poñer todo como está, que se volva a facer tal, e axudamos a aqueles que a provocaron a volver a retomar a situación inicial. O xiro grande que dou outro día no debate na Nación o presidente do goberno cando dixo que desta crisis hai que salir, e que imos salir, que non a calquer precio, e sobre todo que vamos cambiar o modelo. É dicir, non volvamos a restaurar o que a provocou, porque ao cabo duns anos volveríamos a estar exactamente igual. Eu, simplemente, para presentar
o candidato a Antolín, que non necesita presentación, é un icono e un referente do socialismo en Galicia, en España, leva xa no Parlamento Europeo unha longa trayectoria traballando polos problemas de aquí, e simplemente aquí o tedes, este é o noso candidato, xunto con Rosa, e tedes por outro lado, pois, a unha señora que se chama Carmen Fraga, a un señor que se chama Villar Mon ou algo así, que alguén de vos sabe, alguén de Ribeira ou da Guiño ou desta zona veu algunha vez a Carmen Fraga ou a Villar Mon, ou, aínda que non aforades ver ou oístes falar, que algunha vez viñera por aquí, non? Eu creo que sea a diferencia, bueno, e por suposto, encabezados por maior oreja, que non é precisamente unha persona pouco significada no mundo, pois co asesoramento, pois da AMNA, como é claro. Polo tanto, eu creo que o día 7 hai que votar, votando de deputados socialistas como Antolín, votamos por unha Europa mellor, para mellorar, sobre todo para mellorar a vida dos europeos, e dos europeos por moito, repito, porque creo que esta é a idea fundamental, non pensemos os europeos que son os de Suecia, os europeos tamén son, somos, os de aquí, os de Ribeira, como vos decía, en cousas concretas. E, polo tanto, tamén dos galegos, de todos os galegos. O votar o día 17 en conciencia, sei que o vades a facer, votade pensando no vosso futuro, votade pensando no futuro dos vosos fillos, e se votades socialistas, pois que o vades a facer, o que nos comprometemos os que estamos aquí, é que non nos imos a defraudar. Moitas gracias e vos deixo con Antolín.